exposición Barriga Verde de feira en feira é un compendio de todos os elementos que conseguimos acadar da vida do titiriteiro José Silvendo e a súa familia facendo os seus espectáculos de títeres nas barracas que ían polas feiras de Galicia nos dos primeiros tercios do século XX. Para ambientar eses espectáculos de títeres que les facían, os monicreques, historias, pois decidimos engadirlle un ambiente que chamamos o escenario, que é unha pequena recreación das feiras desa época, e tamén lle engadimos unha biografía, unha especie de biografía que fala das orixes de Barriga Verde, desde o nacemento do títere Cachiporra en Nápoles, con Pulcinella, ata a aparición de